cuestións se tratan cando saen esos grupos. Poderíamos facer ao respecto da como se utiliza a información das mareas, de que os supostos conflictos, as supostas dificultades municipais son obxecto de noticia, pero as accións nunca son obxecto de noticia. E hoxe vamos a falar dunha cuestión concreta que é, dende logo, bastante significativa, non? Sobre todo porque eu tomei nota da súa resposta anterior e dixe vostede que había unha cuestión de proporcionalidade na representación, na información política, e que eso era un principio que había que respetar, e que tamén, dende logo, tiña que haber unha presencia máis importante de aqueles que conformaban o goberno, non? Bueno, está ben, está ben, pero non é certo. Eu vou explicar por qué. Nos lle facemos unha pregunta ao respecto do día en que se configuraron as Cortes do Estado, non? E parece evidente que ese día existía un feito diferencial que era noticiable, que a existencia de un grupo galego numeroso que non existía hasta ese momento e que, por lo tanto, deberá ser cando menos noticiable. Nese telexornal non aparece ese grupo nomeado en ningún momento, salvo no medio dunha noticia donde se informa das novas caras galegas no Parlamento. Eso sí, o único grupo do que non se nomea expresamente a ningún dos membros é o grupo da Marea. Ningún. Ningún dos membros é nomeado expresamente con nome e apelidos. No resto do grupo, sí, no PP, en Cidadáns, no Partido Socialista, pero na Marea, no. Claro, cando vostede me dice que hai unha proporcionalidade da representatividade, pues está ben, pero xa me dirá vostede como é posible que, sendo isto así, o señor Albert Rivera, de Ciudadanos, ocupe tres novas ese mismo telexornal. Tres novas, A Marea ninguna. Bueno, é un principio de proporcionalidade que está ben plantexado, pero, dende logo, mal executado. Mal executado. Por tanto, nos creemos que hai unha intencionalidade declara de ocultación. E iso é o que pasou ese día ao respecto dun efeito que é sustanciable, como é a configuración das Cortes, cunha realidade informativa que eu creo que é interesante, que sí que foi obxecto de noticia no resto de medios públicos deste, perdón, privados deste país o día seguinte, de a presenza de un grupo de configuración galega absolutamente novedoso respecto da configuración anterior do Parlamento, pero que parece que para Galega eso non tivo ninguna importancia. Pero, claro, xa non só iso, non? É que viñamos dunha campaña electoral donde os espacios electorais, sí, é certo que supostamente gardaban unha proporcionalidade, máis ou menos os espacios electorais eran 3 minutos para o PP, 2 minutos para o Partido Socialista e 1 minuto para o BNG e 1 minuto para as Mareas. Máis ou menos, foron así casi todos, eso é certo. Pero non é cuestión de número de tempo, non? Sino do que se decía, dos extractos, dos cortes, e como, cando se facía un corte dos actos electorais da Marea, pois se quedaba no corte da anécdota, non da mensaxe concreta, da mensaxe dese día, da intencionalidade política, da posición política máis dura, senón da anécdota. E podemos sacar exemplos que están na página web e se poden ver perfectamente, non? Por lo cuanto, aquí hai algúnas cuestións que son curiosas. Pero tamén é certo que despois, cando nos sacan, sacan cuestións que non teñen nada que ver coa iniciativa que fixo que solicitásemos a presenza dos medios públicos. E ese mismo día, o día da configuración das Cortes, na canle pública, donde non se fai ninguna referencia á Marea, sí que aparece unha referencia, por exemplo, ao Grupo Parlamentario de AGE, o 13/1, ás 14:51, e unha referencia cando nos convocamos por un tema que debía de ser menor, debía ser un tema absolutamente secundario, que foi a Lei da Acuicultura. Por certo, miles de persoas á rúa, 15 días despois, para o tema da Lei da Acuicultura. É tanto así que se retira a Lei da Acuicultura e convocamos unha rolda de prensa para falar da Lei da Acuicultura. Ningún segundo da rolda de prensa para a Lei da Acuicultura apareceu na canle pública. Ningún segundo. Nin a mención. Non se sabe por que este señor de barba e gafas estaba nesa rolda de prensa para falar da acuicultura. Eso sí, di, a que quita de importancia a que marche unha nova deputada ao grupo mixto. E fan vostedes unha vez máis a anécdota de que este diputado dixo que eso era como xogar o fútbol con 10 mezcos 11. Gracias. Vostedes teñen unha certa predisposición a obviar as convocatorias de este grupo ao respecto do que quere facer noticia e vostedes utilizan calquera outra cousa para facer noticia deso, o cual nos parece unha falta de respeto. Pero, bueno, é lícito que o fagan. Non nos parece unha falta de respeto, pero vostedes poden facelo. Claro, que faga o medio público ten as súas cuestións. Pero, sobre todo, ademais, cando se fai en referencia a respostas a preguntas de outros medios, non precisamente da canle pública, o cual, bueno, pues desde logo é un criterio certamente estrano, non? É un criterio certamente estrano. Por tanto, a nosa pregunta é a de sempre:
cales son os motivos para que estas cousas se dean. Me imagino que non hai ningún tipo de intencionalidade política contra nós, ni se querrá que non teñamos espacio na calle pública que non se nos vexa, ni se nos querrá ocultar. Me imagino que non será nada de eso, será unha configuración de factores estelares que teñen que ver con que sempre pasen así as cousas, pero que, dende logo, non están dirixidos por ninguén, nin ten ninguna intencionalidade, máis que o azar que fai que sempre o grupo como o noso, Ague ou a Marea no Estado, pois teñamos este tipo de interpretación. E xa sei que me vai contestar que despois se nos dan entrevistas na radio, na segunda canle da televisión pública, sí, é certo, non vou negar o que se fai. E tamén lle digo, e dixe moitas veces aquí, que non ten nada que ver a liña informativa da radio pública e da televisión pública. Pero claro, non é o mismo, non é o mismo tratamento no Telexornal Noticias Serán ou Telexornal Noticias Mediodía, que son os máis vistos, que o tratamento, pois, ali na última hora da noite. Lles quedan vostedes as noticias de Ague para os minutos da basura. Eu que son baloncestista e era malo e xogaba só os minutos da basura, estou acostumado, pero esperaba que, dende logo, non o fixera dende a canle pública. Mas nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Ten a palabra o señor director xeral. Moitas gracias, señor presidente. Señoría Fajardo, permítame unha brincadeira. Pode ser, pode resultar que vostede non sexa bo baloncestista, pero é un bo parlamentario, ¿eh? Por lo menos esa é a miña visión en esta comisión. Pero isto, a donde iba, déxeme facerlle algunhas precisións ao respecto, porque, dende logo, que nos facemos nos servizos informativos da CRTVG non é froito do azar. Estaría moito máis perto da necesidade que non do azar, ¿eh? Isto, vostede sabe que hai un libro formidable sobre o azar e a necesidade, non? Ben, isto que isto o que eu quero decirlle arredor da súa pregunta. Primeiro, fixo unha alusión de pasada que está moito máis precisa na transcripción literal escrita da súa pregunta a arredor do noso control por parte da Xunta Electoral durante a campaña electoral, non? A min aí o que me chama a atención é que non é que a Xunta Electoral non fixera ninguna sentenza ou ninguna resolución condenatoria da propia TVG. O que me chama a atención especialmente é que non houbo ningún só recurso, ninguna só queixa de ningún grupo político, non? Quere decir que moi desequilibrados dende o punto de vista informativo, polo menos durante o período electoral, non debemos de estar, non? Porque xa digo, non, nin tan siquera chegamos á fase de agardar por unha resolución judicial, sino simplemente non houbo ningún recurso, ninguna queixa de ningún grupo político. Garántolle que eso non é doado, non é unha cousa sinxela. Isto, por tanto, ese é un dato objetivo que, dende logo, non cubre as opinións moi respectables, non? Isto, construídas pois a partir de criterios ou puntos de vista de cada quen. Isto, nun contexto que eu lle agradezo de un certo respeto á profesionalidade dos que traballan na CRTVG, incluso aos seus editores e directores dos diferentes espazos informativos, deixenme explicarlle un pouco respecto non só da cuestión da proporcionalidade, sino de cale, como se aplica ese principio de proporcionalidade. Nos dentro dos nosos principios programáticos, ese principio de proporcionalidade o aplicamos isto tanto no Parlamento de Madrid como no Parlamento de Galicia. Fais históricamente así, tanto nun caso como no outro, e pode ocurrir que a proporcionalidade no Parlamento de Madrid non sexa a mesma proporcionalidade que aplicamos ao Parlamento de Galicia, porque as situacións son isto distintas. Despois, vostede facía unha consideración e un reproche que teño escoitado en máis ocasións, de que nos prestamos moita máis a atención a factores de controversia, de discusión, incluso de crítica dos grupos políticos, que non aspectos propositivos das mensaxes que queren trasladar os partidos políticos. Non vou negar que iso é verdade. Isto, pero tamén vou dicir que iso non é un tema específico nin da televisión nin da radio de Galicia. É moi difícil superar unha lógica informativa que faga sempre moito máis atractivo un problema, un conflicto, unha dificultade, que non a transmisión dunha mensaxe positiva. É así.
É así. E alonxarnos dese esquema comunicacional e non ser conscientes de como é a realidade da comunicación que ten os seus condicionantes a súa lógica. E iso é o que sucede neste caso concreto do que vostede di. Porque eu sí que sosteño e teño para...